Don Ramón Villares, señoras e señores da Presidencia, membros do xurado, rapaces e rapazas premiados, familias e compañeiros. Moi boa tarde. Despois da obrigada paréntese da pasada edición provocada pola pandemia que estamos a vivir, hoxe podemos volver a celebrar, nunha versión reducida, esta nova entrega dos Premios Minerva na súa 49ª edición. Confiamos en que o vindeiro ano poidamos ver de novo este salón de actos con todos os asentos ocupados. Malia o tempo transcorrido desde o ano 1963, ano inaugural dos primeiros Xogos Florais Minerva, no Conexo Manuel Peleteiro conservamos intacta a ilusión de poder contribuir a fomentar a creatividade da mocidade galega. Que ano a ano sega a sorprendernos coa calidade dos seus poemas e relatos. Poida que nun futuro pasen a incrementar a listaxe de grandes voces literarias que comezaron aquí a súa trayectoria como creadores. Entre os mantedores que nos teñen honrado coa súa presenza, Cunqueiro, Filgueira Valverde, Carlos Casares, Uxío Noboneira, Manuel María, Luz Pozo ou Manuel Rivas, entre outros moitos, facemos unha merecida e emocionada mención e homenaxe ao que foi tamén mantedor destes premios, pero, sobre todo, un dos seus fundadores e promotores desde os seus inicios, xunto a Abelino Buín de Tembra. Referímonos a Manuel Quintáns, presidente do xurado de narración desde hai máis de 30 anos. O noso prezado profesor Quintáns deixounos hai uns meses. Botámolo moito de menos e sabemos que desde onde estea seguirá connosco ofrecéndonos este seu sorriso e o seu impagable agarimo. Grazas, profesor Quintáns, sempre lembraremos como referente destes premios. Nesta ocasión temos a fortuna de contar cun mantedor que constitúe unha das personalidades máis importantes da cultura galega dos últimos 50 anos. Falamos de Ramón Villares Paz. Ramón Villares naceu na aldea de Cazás, no concello de Xermade, no corazón da Terra Chá, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago desde 1987. Ademais do seu labor docente que desenvolveu ata tan só uns meses, exerceu diferentes cargos relacionados coa institución universitaria, director do Departamento de Historia Contemporánea da Facultade de Xeografía e Historia entre 1983 e 1986, ano no que foi elexido decano da devandita facultade. En 1990 foi nomeado reitor da Universidade de Santiago, cargo que desenvolve ata 1994. Asemade foi membro fundador e presidente da Asociación Española de Historia Contemporánea e director en Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo. Forma parte de consellos asesores de revistas, tanto españolas como estranxeiras, entre as que podemos destacar Ayer, Hispania ou Perspectivas Históricas. Ramón Villares desenvolve un importantísimo papel dinamizador da cultura galega nestas últimas décadas, como presidente do Consello de Cultura Galega, cargo que desempeñou entre os anos 2006 e 2018, e como membro numerario da Real Academia Galega, e das fundacións do Museo do Pobo Galego, Luís Seoane, Otero Pedrallo e Juana de Vega. Ademais desta inxente actividade cultural, dirixiu máis de 20 teses doctorais e participou en varios proxectos de investigación en Cataluña, Galicia, Portugal, Italia, Francia ou México. As súas principais liñas de investigación céntrase na historia agraria, nos estudos culturais ou na historia das migracións e do exilio. Ramón Villares é autor de máis de 70 publicacións, entre as que podemos citar a Historia, pertencente á colección da Biblioteca Básica Galega, Desamortización e réxime de propiedade, Historia de Galicia, Fuga e retorno de Adrián Solopio sobre a educación sentimental dun intelectual galeguista ou da Frouseira Carral sobre dous fitos da simbólica galega. Así mesmo, o labor de Ramón Villares foi recoñecido con numerosos premios como Fernández Latorre, en 2005, o Premio da Cultura Galega de Proxección Exterior e o Premio Otero Pedrallo en 2018 e 2019, respectivamente. Asemade, neste último ano, foi galardoado co Premio Mondoñedo X ao mellor ensaio en galego da década, pola obra Identidade e Afectos Patrios. Toda unha honra poder contar hoxe coa súa presenza, don Ramón. Temos toda a palabra. Moi ben, gracias. Boas tardes, señor director do colexio, señores membros do xurado, premiadas e premiados, a familia, profesores do colexio. O presentador decía que era unha honra que eu viñera, pero honrado son eu, porque estar neste lugar e con este motivo
e para facer o que teño que facer, todo é en positivo. Isto non acontece sempre. Por tanto, as miñas palabras primeiras teñen que ser de gratitude e de recoñecemento por este convite. Non é a primeira vez que estou no Colexio Manuel Peleteiro, onde que sí nestas instalacións. Tuve unha oportunidade, para mí unha vez foi moi memorable, foi máis veces, pero cando coincidín nun ciclo de conferencias e ao propio tempo como comensal con Leopoldo Calvo Sotelo, xa daquela levaba anos sendo expresidente do Goberno de España, pero seguía estando plenamente en forma e fixome algunhas confidencias, incluso moi preciosas, que eu non utilicei nunca, pero que me permitiron entender millor. Logo, un libro que axudei a publicar, que se dedica a Leopoldo Calvo Sotelo, Perfil de un lector, ou como lector de libros, que é un libro verdadeiramente simpático e ilustrativo de como era aquela persona. En fin, pero non veña a falar aquí de Leopoldo, senón do Colexio Peleteiro, no Colexio Peleteiro, mellor dito, no contexto dunhos premios literarios chamados Minerva. Claro, o Colexio Peleteiro tuvo os seus inicios como Colexio Minerva. Eu, agora, confirmei con Luís que, estando no seminario de Mondoñedo, recordaba ter visto un concurso televisivo no que estaba o Colexio Minerva de Santiago, que nos facía bastante ilusión aos estudantes, aos seminaristas de Mondoñedo, ver ali a un colexio galego, a un centro educativo galego, competindo, creo que era cesta e puntos, pero ou algo parecido. E desde aquela quedoume gravada esta idea dun colexio de Santiago que se chamaba Minerva. Logo agora encontrome con os premios tamén chamados Minerva, que teñen tanta historia, que tiveron tanta trascendencia antes de seren os premios deste colexio na cultura galega. Primeiro, nos tempos antigos da Universidade de Santiago, que fixo unhas primeiras festas minervais alá polo século XVII, cuyo libro tuve unha honra de, como rector, reeditar no ano 1992 ou 93, me parece, e que constituí un referente para o que son as festas ou as xustas poéticas que se chaman minervais, que están dedicadas, como é ben sabido, á deusa do saber, que é Minerva, ou Atenea, unhas veces chamamos de Atenea, depende da nosa formación, outras Minerva. Logo viñeron as festas minervais, que formaron parte do rexurdimento da cultura galega nos anos 50, e que creo que inspiraron un pouco estas propias premios Minerva. Hai que recordar que esas festas minervais que naceron cunha orientación máis ou menos pro-gubernamental acabaron sendo o contrario daquilo por que naceran, pero que tuveron a importancia de ser o viveiro onde se creou a xeración literaria da posguerra e que consagrou a un grupo de persoas, basicamente homes, pero tamén algunha muller, que empezaron a empregar dunha forma sistemática e casi monolingua a lingua galega como lingua de expresión literaria a partir daquelas festas minervais. E estamos falando, algúns xa desaparecidos, pero outros ainda vivos, felizmente, como Ramón Lorenzo, como Méndez Ferrín, como Rodríguez Mourullo, e como Bernardino Graña, e tantos outros que xa non é do caso contar aquí. E acaba a hora o presentador de aludir a que o primeiro mantedor foi Cunqueiro, e claro, xa me quedo case sin palabras pensar que estou sentado non no mesmo sitio onde se estivo, claro, pero nun lugar parecido ao que lo ocuparía hai casi 50 anos. Más ou menos por aquel tempo fui dar unha conferencia ao Seminario de Mondoñedo, tamén me deixou bastante pampo e sorprendido de como falaba aquel home. Eu non entendía moi ben o que dicía, pero sonaba tan ben. Era tan grato de oír, era tan melodiosa a súa expresión, que eu quedei enamorado, ainda que non lera casi nada del, despois empecé polos outros feirantes e o Escola de Menciñeiros, que despois me fixen un lector moi adicto a él, a súa obra e o que non di, porque hai moitas cousas que non di. Sabe o mellor aquí o Armando Requeixo, pero tamén teño que decir que
en Cunqueiro encontro moito que está dito e moito que está silenciado, pero que hai que ler de outro modo, ou quizá a inversa. E logo, xa no punto en que estamos, os premios Minerva, na súa 49ª edición do 2021 aquí, debo dar os parabéns ás premiadas e aos premiados, ao premiado, mellor dito, e ás 11 premiadas. Paréceme un esforzo moi importante acudir a esta convocatoria dos premios Minerva, participar nela, contribuir a colaborar nunha festa da poesía e da literatura a que está dedicada a propia deusa da sabiduría, que é Minerva, e por eso estou seguro que algo do que ela tiña, desa deusa Minerva, se vos transmitirá por esta vía, ou polo que xa fixestes, o voso propio que facer e a vosa propia historia futura, que é moita, porque a que levades, polo que vexo cos anos que tedes, nos datos que me pasou a organización do colexio, son ainda moi poucos. De modo que a deusa ainda lle queda moito tempo para traballar. E hoxe é un día especial na historia de España, na memoria de moita xente, non de toda, que é o 14 de abril. É o día da nena bonita. A nena bonita era como se chamaba, así popularmente, aquelo que un día podía vir, pero non sabía cuándo. Esa nena bonita foi a República. E a República, non vou facer aquí un discurso republicano, que non é o caso, só para decir que, estando nun lugar de ensino, e un 14 de abril non podo deixar de mencionar que a República está íntimamente, foi un réxime moi vinculado, estreitamente vinculado á educación e á formación integral das persoas, de todos os individuos. E algo que logo en parte se perdeu, logo se transformou, hoxe non pode ser a educación que promovían os republicanos, hoxe non podría ser viable, pero hai algo daquela mensaxe educativa que é moi importante, que era unha concepción da educación como unha formación, como dixen antes, integral, un pouco ao modo kantiano do sapere aude. É dicir, de atreverse a aprender, atreverse a saber. Porque se algo ten de importante a educación é que ten que abrir novas pistas. Axudar a facer preguntas. Sin preguntas nunca encontramos nada. E como se fan preguntas? É sabendo facelas. E para saber facelas hai que coñecer algo previamente. E isto é a base da educación que é experimental, que non é memorística, que non é copiada, que é interiorizada, que forma parte dun proceso tamén de formación integral do individuo. De modo que foi unha sorte, casi, unha sorte dos deuses, non sei se de Minerva, que coincidise esta festa con o 14 de abril, co Día da República, coa palabra educación, co concepto de educación que eu aquí vos quero transmitir. E, por outra parte, estes premios, claro, son os premios que tratan de enaltecer a cultura e, dentro dela, máis ben a literatura, ou a expresión escrita, ou oral, podía ser, de sentimentos, aspiracións, arelas, o que sexa, que acostumbra a formar parte do que é a literatura. A literatura, como saben, pois ten moitos tópicos, non lles vou descubrir nada novo, pero descubro felizmente que nestos textos que hoxe aquí que me pasaron e que forman parte do elenco de premiados deste ano, pois están moitos dos tópicos que noutros xurados nos que estou participando, especialmente de poesía, un deles xa como moi acreditado, como é o Premio de Poesía de Vilalba, que leva moitos anos tamén facéndose. Vexo que os tópicos son bastante comuns, bastante universais, como non podía ser menos, o amor en primeiro lugar, en fin, o descubrir a vida, o desexo de buscar novos rumbos, nova vida, un decerto desacougo respecto do presente e unha vontade de construir o futuro. Todo isto é o que está en moitos destes poemas, supoño que algúns despois poderemos incluso escoitalos, e eu celebro moito que haxa esta pulsión poética na mocidade que aquí está representada por vos e por vosas premiadas e o premiado.
É difícil saber o que se é con tan pouca experiencia, pero sin esta experiencia non sería posible dar un paso cara ao futuro. Os que xa temos idade, temos moita experiencia, pero casi non nos sirve de nada. En cambio, vos tedes outra cousa que é moita expectativa, moita esperanza, moitas posibilidades de que o futuro sexa distinto, que sexa construído incluso por vos. Isto que este feito nun día da República, un día xa claro de primavera, é a mellor forma de poder asociarse a él. De modo que dou os parabéns porque sodes capaces de contar a vosa propia experiencia, unha experiencia singular, individual, íntima en moitos casos, como está nestes textos, nestes poemas, e eu animo-vos a que esta experiencia se vaya transformando en moitas expectativas hasta que chegue un punto en que as dúas liñas se entrecrucen. E daquela xa haberá que parar. Porque se cando empeza a mandar a experiencia sobre a expectativa é que algo vai mal. Ese mal é o mal do tempo, pero, en fin, non o podemos, eu creo que evitar. E, finalmente, me gustaría chamar a atención sobre un feito que é puramente casual, pero que non deixa de ser representativo do que é tamén o sistema literario galego e a cultura galega, e é que aquí, como sucede en moitos outros ámbitos da República das Letras en Galicia, hai un predominio das mulleres sobre os homes. Felizmente, digo eu, nas narradoras, nas poetas, pois, últimamente isto é bastante frecuente. Isto que hoxe está creando, as mulleres como creadoras son que están construindo un canon literario diferente. E é un canon literario que xustamente está basado, ten o seu pedestal, nunha muller, que é Rosalía de Castro. E Rosalía de Castro podemos dicir que a fundadora e a creadora e o emblema a que incorporiza ou encarna o que é o canon, non digo, o sistema literario galego contemporáneo ou a República das Letras contemporánea. Hai moi poucas Repúblicas das Letras que teñan unha figura fundadora femenina, por non decir ninguna. Casi todas elas son masculinas, poden ser grandes dramaturgos, grandes romancistas, bueno, poñamos Cervantes, poñamos Shakespeare, poñamos Goethe ou tantos outros, ou poñamos Verdaguer en Cataluña, ou Camões en Portugal, ou, se ximos máis adiante, Queirós, ou outros. Nunca aparece unha muller. E aquí temos todos esa muller, e aquí está representada incluso con exceso. 11 premiadas frente a un premiado. Menos mal que hai un, que ten moito mérito. Está por aquí, está presente? Bueno, pois benvido, porque neste sentido faz o papel inverso ao que hai 100 anos, 50 anos, incluso 20 anos facía unha muller, que, por exemplo, nos premios Minervais nos anos 50 e 60, frente a unha hexemonía masculina. De modo que isto que revela, a fin de contas, que a historia muda moito máis do que nos parece, e que nós a mudamos sin saber que a mudamos, e que nós moitas veces non somos capaces de interpretarla. E como historiador que xa non ten moita expectativa, pero xa ten unha pouca de experiencia, podo dicirvos que isto tamén é unha forma grata de entender o noso paso por este val de lágrimas que é o mundo, e a vida, pero tamén con esperanza para o futuro. Vos tedes aquí esperanza a ito. E deso tamén podemos vivir os que xa temos menos expectativas. De modo que, finalmente, moitos parabéns a todos, a vos, a familia, ao colexio, desde logo, e ao xurado por escolleren estas premiadas e premiados. Señor Mantedor, moitas grazas polas súas palabras. Neste momento procederemos á lectura da acta do xurado desta edición dos Premios Minerva, presidido na modalidade de narración por Armando Requeixo, que contou como vogais con Nazaret López Rodríguez, Fernando Redondo Neira, Juan Andrés Fernández Castro e Patricia Veiga. Na modalidade de poesía, o xurado estivo presidido por Luis Alonso Girgado, actuando como vogais Charo Golmar,
Belén Bouzas, Lois Alcaide e Manuel Fonte. Reunido o xurado o día 18 de marzo, decidiu otorgar os seguintes premios. Prégase non aplaudan ata que rematen a lectura. Moitas gracias. Na modalidade de narración, o xurado concedeu os seguintes premios. Terceiro accésit para Katia Tojo Soto, de 17 anos, e alumna de segundo de bacharelato no Colexio Manuel Peleteiro de Santiago, polo seu traballo Harmonía Toucos Mou. Os tres piares erguíanse ao lonxe naquela fraga de formigón. A elegante figura de Elia trotaba entre hordas de persoas sen rumbo que, como ela, chegaran alí co mesmo pretexto. A cidade era orfanato para os perdidos, para aqueles que deran todo a vida e perderan a vida por todo. A moza de pelo roxo achegouse dubitativamente a unha das portas dos tres piares. Facendo honra ao seu nome e mirando cara ao ceo, un podería pasar horas tentando divisar o final da titánica construcción. Se Elia fose como a outra habitante máis, admitiu para si mesma, tamén pensaría que aquela estrutura era a prometida ponte entre os humanos e Deus. O Atlas encargado, co peso dun avenir que para os poucos inxenuos, enganados por linguas rápidas e xestos valeiros, inda permanecía sacro, a súa terra prometida. Pero Elia sabía que non existía lume tan poderoso en todo o inferno comparable coa abrasadora, pulcra e atemporal queimadura do branco do celeste. Elia, verdadeiramente, detestaba a cidade. Ignorando as furtivas miradas dun grupo de foráneos curioso polo seu cabelo de fíos de cobalto, proseguiu ata chegar a unha erma lareira da mesma metálica frialdade ca o do resto da cidade. Coas súas virtuosas mans, sacou da funda que tan protectivamente levara a costas un obsoleto teclado. Naquel silencio, só interrompido polos ecos afastados da memoria pétrea dos esqueletos andantes que habitaban a cidade, Elia, con destra habilidade, comenzou a tocar nunha cacofonía muda. E a tempo que as estrelas desapareceran do celeste, e aquela noite, a lúa agochábase como de costume tras un velo arxénteo. Sonata para piano número 14, Beethoven. A choiva, tras segundos de indecisión, decidiuse a ser a única compañeira. Segundo accésit a Alba Guzmán Falcón, de 17 anos, que cursa segundo de bacharelato no IES Eduardo Blanco Amor de Ourense, pola súa obra Azul. Boas tardes. Antes quero agradecer ao xurado o recoñecemento pola miña escrita e tamén aproveitar a oportunidade para agradecer ao xurado do ano pasado que a COVID non nos diu a ocasión de coñecernos. Tamén decir que aquí remata o meu paso polo Minerva tras 3 anos consecutivos. Despois de tanto tempo, hai que dar grazas de corazón aos organizadores deste certame por facer do Peleteiro xa unha parte de quen son. Así que moitas gracias. Azul. Perder algunhas batallas, certo, pero gañar a guerra. Un 5 raspado en química permitiume superar o bacharelato e liscar daquele universo azul. Logo chegaron grosos temarios, un par de complicados exames e unha praza de funcionario como oficial de xustiza. A miña vida, máis ou menos resolta, cabalgaba entre notificacións xudiciais e a soidade en bares de ambiente nas noites de fin de semana. Estaba sentado na penumbra do Pub Lord cando aconteceu. Claro que, ao fin e ao cabo, máis cedo que tarde tamén isto tiña que suceder. O nítido tintenar duns cubos de xeo soaron como os acordes celestiais das campás do amor. El deixou diante de min o vaso, como o náufrago que envía unha mensaxe desesperada nunha botella. Bebín do vaso e quebrei a botella. Ola, María Magdalena. O do nome era o de menos. Calquera cousa soaba mellor que Anselmo. Non engadiu nada máis, non era necesario, posto que Xesús máis eu sabíamos o que estaba acontecendo naquel preciso momento. Facía moito que nos coñecíamos, aínda que ata ese día nunca estableceramos conversa. Supoño que a presenza da súa esposa ao cruzarnos na rúa facíanos desistir delo. Tardara bastante en decidirse, pero agora xa estaba ali para quedarse. Ola, Xesús. Non houve outra resposta.
Da chaqueta saquei unha funda que protexía as lentes azuis de John Lennon. Coloqueinas con cuidado sobre o nariz e, efectivamente, en fronte estaba Papá Pitufo, con aquela barba branca melosa, unha mirada interrogante e un sorriso cativador. Xesús, Papá Pitufo, divorciouse. Durante os anos seguintes modelou a rugosa arxila en quirófanos privados e desleou os meigallos que atenazaban o meu pasado. Con ele escoitei a Schubert, lin a Tolstoi e descubrín que o amor non é de cor azul, senón rosa. O rosmar harmonioso de Azrael espabilame de repente. Son as 9. Xesús estará a punto de chegar para a cea e decido que debo vestirme para recibilo. Sentada en fronte do espello oval de toucador, maquíllome, sen caer no exceso, cunha elegante sombra de ollos e unha máscara liviá apenas inapreciable. Despois, cun cepillo de mango de oso, aliso a longa melena rubia que brilla como os campos do trigo. Do enorme armario de 4 corpos, escollo un conxunto de lencería fina de encaixe, unhas medias azuis, un curto vestido rosa con blondas e uns relucentes zapatos brancos de medio tacón. Óllome no espello do armario. Non está ben decilo, pero estou fermosa, radiante, polo estrano feito de que son feliz. Escoito como a chave xira na porta e con premura poño as gafas azuis. No salón aparece un home maduro, atractivo, vestido cunha preciosa camisa azul e uns pantalóns vermellos. Na faciana, cuberta por unha profusa barba branca, adiviñanse sentimentos de paixón e desexo. Xesús camiña cara a min, contando os metros, os segundos, ata cinguirse con forza medida a miña estreita cintura, xusto ali onde noutrora estaban os costelas flotantes. Ula miña fragancia de paixón de Dior que se espalla polo seu corpo como o mar se derrama polas praias salvaxes. Bícame, con lentitude, pouco a pouco, percorrendo o sabor dos meus beizos ata que levanta a vista para falarme. Ola, María Madalena. Ola, Xesús. Borboriño lle oído como se foira o primeiro día, como a sempre. Apoio a barbadela no seu ombro e distingo na parede a orla escolar onde falto eu. 30 pitufos mirándonos con envexa e Gargamel, Don Amparo, destila odio. Por un intre penso que é a miña quen fita con raiva contida. Sen embargo, de seguida me decato que ese rancor asesino vai dirixido para Xesús, o home que logo de abandonala levouse consigo o seu gato azul ruso. Moitas gracias. Primeiro accésit para Candela Graña Valladares, de 14 anos, alumna de terceiro da ESO do IES María Soliño de Cangas, polo seu traballo Lúa Chea. Ela miroume con esa cara que poña sempre que non acababa de estar totalmente convencida do que dicía. Empurroume diso. Botamos unha carreira? Quen chega a última é parva. E antes de que me dese tempo de responder, saiu correndo en dirección á nosa casa. Íamos rindo e empurrándonos a unha a outra. Sen decatarnos de que uns metros ao lonxe, unha furgoneta branca dirixíase a moita velocidade cara a nós. Todo correu moi a presa. Estaba chegando ao outro lado da rúa cando algo se botou en riba miña e fíxome caer ao chan cun sonoro golpe. Mentre escoitaba como outra persoa era rodeada por un vehículo, alguén botouse a berrar, pero non a distinguía co barullo da xente, quen resuntouse ao meu arredor. Pechei un momento os ollos e, cando se abrín, había unha ambulancia e unha persoa intentaba falarme, pero non entendía nada do que dicía. Volvín pechar os ollos, pero esta vez despertei nun lugar de paredes brancas e moita luz. Intentei incorporarme, pero non era quen de moverme. Observei ao meu arredor. Estaba nun hospital. Intentei ler o que sucedera. A conversa con miña irmá, os berros, a furgoneta, a ambulancia, todo poume a mente de golpe. Non sei canto tempo estiven ali tendida na cama sen saber que pensar, pero por fin, unha muller seguida por outras 2 persoas entraron no meu cuarto. Terceiro premio de 250 euros e medalla de prata conmemorativa a Mariña Maceiras Segovia, de 16 anos, que cursa cuarto da ESO no IES Sánchez Cantón de Pontevedra, pola súa narración titulada Verde Esperanza.
Moitas grazas a todas e a todos. Querería decir unhas palabras. Primeiro de todo, agradecer ao grupo de persoas que sempre me impulsou no mundo da literatura e das artes, encabezado, por suposto, pola miña nai. E tamén agradecerlle, caendo no tópico que se di sempre neste tipo de eventos, a este tipo de certames que impulsan a xente nova como a min a seguir creando e a sentir que o que escribe realmente si se lee e si ten calidade. Porque, obviamente, todas as miñas compañeiras teñen unha gran calidade. Así que, moitas grazas a todas esas persoas que nomeei. Con decisión, abriu o segundo caixón, comezando a contar por abaixo do pulcro escritorio que presidía a estancia. Sacou a pluma máis cara para impresionar, o papel de maior grosor para denotar oficialidade e a tinta verde esmeralda para dar elegancia. Inclinando un pouco cara adiante a cabeza para alzar a ollada sobre as gafas, observou a mirada impaciente e os acenos inquedos de quen desexa, con ansias, ter entre as súas mans a carta que estaba a punto de redactar. Baixo o atento ollar da persoa que se atopaba ao outro lado da mesa, mollou a pluma na tinta e dispúxose a realizar o primeiro trazo sobre o papel que escollera. O instrumento deslizábase con seguridade e delicadeza, guiado por unha man que xa tiña escritas demasiadas cartas. Algunhas formais, outras románticas, con boas novas ou con malas. Para a súa desgraza, estas últimas eran as máis abundantes. Pero estaba claro que nunca escribira ningunha como esta, o que facía que a súa pulcra caligrafía, sen perder forza ou decisión, requirise de un par de segundos entre parágrafo e parágrafo, facilitando que as ideas se reorganizasen antes de facer danzar de novo a tinta. Cando rematou, asinou a misiva, cuñouna e agardou a que secara, mentres guardaba todo o que utilizara, a gas, a tinta e a pluma. Tras pechar o caixón, fixo xirar o papel sobre a mesa, facendo que o escrito fose lexible dende outro lado do escritorio. Axiña, a carta desapareceu de debaixo das súas xemas para que uns grandes ollos, cheos de ilusión, comezasen a devorar a información que contiña. O pequeno dedo da lectora ia emborrallando a florida caligrafía do seu avó, aínda un pouco húmida, pero iso non impedía que un gran sorriso fose tomando forma e aumentando de tamaño segundo a rapariga ia lendo, aos trombos, o texto. Segundo premio de 400 euros e medalla de prata conmemorativa a Noelia Fernández Romero, de 16 anos, alumna de primeiro de bacharelato do IES Félix Muriel de Rianxo, pola súa obra Quen vive no cuarto B. Foi nunha desas noites de degoiros, andainas e locutores. Non, algo non andaba ben. Decidiu poñer uns pendentes de gala e deixarse mirar pola silueta escura que fumaba paciente no marco da porta. Meteuse cedo na cama por mor dese malestar familiar que desta vez a tratou como vella coñecida cando cubriu de negrume, a pinceladas, os seus ollos. Non houbo resistencia oposta cando a lixeireza das súas extremidades se estendeu e deixou o corpo elevarse das sabas para ser alumeado unha última vez polos farois de fora, que se retorceron históricamente como xirasoles cara a súa fiestra, para garantir a boa viaxe de quen tantas veces os acompañara. A mañá seguinte foi descendida polas escaleiras do edificio por dous uniformados que acharon, para o seu gran desconcerto, dúcias de ramos podres espallados pola vivenda. A medida que baixaba, florecían nas portas de cada andar cabezas como a pétalos que aproveitan o último raio de sol. Quen o diría? Con ese incesante ruído de gramófono na dobraxe de filmes antigos, foi deixando unha quietude estridente como último rastro. Atrás quedou o peculiar vacío do que fora o seu fogar. Marchou en silencio, e nunca volvería outra persoa a encarnar con tal gracia o seu papel.
Primeiro premio, dotado con 600 euros, medalla de prata conmemorativa do certame, para Carmen González Fernández, de 17 anos de idade e alumna de segundo de bacharelato do IES Fraga de Eume, de Pontedeume, polo seu relato Teatro de Fume. Moi boas tardes. Gustaríame dedicar esta lectura aos meus mestres, a miña familia e especialmente a miña nai. Grazas por non deixar que este relato quedara nun caixón. Un corpo demasiado adulto sustituiu paulatinamente ao cativo que cabía nos baldóns de equipaxe, en permanente asedio dunha nenez que se refuxiara naquelas derradeiras formas suaves, tentando desesperadamente facerse forte nuns bastións que cada día disonaba máis co conxunto. E véndose o neno agonizante naquel novo traxe contra o que loitaba, un máis forte, áxil e atractivo, resolvese tomar control del para dar luz a un ser novo. Unha criatura que inconscientemente se revelaba como un paxaro de cores rechamantes, destinado e decidido a captar a atención, a moverse entre as miradas esguriosas de extraños, encollidos nos seus asentos cunha soltura que rozaba a presunción. Sabíase indíxena daquel elemento no que eles só podían desexar camiñar sen que os repentinos cambios de raíz os arrastraran como bonecos de trapo. Adoraba a sensación de ser o animal de circo que tiña os espectadores dentro da súa gaiola. Demostrarlles que, independentemente do maquinista que dirixira o tren ou da compañía que gravara o seu nome no aceiro da locomotora, era el, con esa fachenda que dá o saberse no apoxeo da vida, o verdadeiro dono do ferrocarril. Aquela enerxía arrogante irradiaba del como dunha estrela, irritante na consciencia da súa propia fermosura, pero non por iso menos encantadora. Os demais cativos observábano, divertidos pola insolencia que entraba nos vagóns, alborotaba o curral nun instante e saía pola porta grande ca mesma despreocupación que entrara. Entón as nais cravábanlle nas costas o seu ollar acusador, indignadas por aquela demostración aberta de total irreverencia, e animaban con disimulados toques de atención ás súas fillas a secundalas virando o rostro desdeñosas cara ao outro lado. Mas non sería a primeira que se deslizara silenciosamente do asento, baixo o amparo dos soños, sempre cómplice, que lle despexaba o camiño ata a porta do vagón. Nunca a carreira desafiando o baleiro fora máis lenta, pero tampouco o premio fora máis gratificante. Na modalidade de poesía, o xurado outorgou os seguintes premios. Terceiro accésit a Iria Pérez Iglesias, de 17 anos, que cursa segundo de formación profesional no IES 1 de marzo de Baiona, polo seu traballo Sinag. En realidade, chamome Irea, pero sempre me confunden. Antes de nada, quería agradecer a miña familia e a aquelas persoas por apoiarme neste proceso, pero especialmente a miña profesora Elizabeth Ríos pola confianza que me deu para presentarme a estes premios. Tamén agradecer ao meu avó, que foi ao meu Sinag, ao meu raio de luz, e a miña inspiración para este poema. Encantaríame dicirche que te recordo, que sigo pensando que o teu sorriso é o mellor que vi na miña vida. Pero a verdade é que só lembro de ti momentos imprecisos que alguén me contou nalgúna historia. Ou quizás só te imagino coa axuda das túas fotos que habitan nesta casa onde xa non estás. Grazas. Segundo accésit para Alba Comojo, de 19 anos e alumna de segundo de bacharelato do IES Félix Muriel de Rianxo, polos poemas Gaivota, Tic Tac e Obsesións.
Tic-tac, dimo o teu reloxo. Tic-tac, dimo os teus beizos. Tic-tac, dígoche eu que xa non che espero. O son do reloxo é tic-tac. O son da túa mente é tic-tac. O son da bomba é tic-tac antes de estoupar. Tic-tac fan os reloxos. Tic-tac fago eu mentres espero os teus beizos. Tic-tac fai o meu corazón mentres te espero. E ese ser que fai tic-tac, ese ser é a morte, fría e escura, que se acerca mentres espero o teu tic-tac. Primeiro accésit a Alfredo Blanco, de 15 anos e alumno de cuarto da ESO do IES Sánchez Cantón de Pontevedra, pola obra Bicos e carreiras nas escaleiras do Teatro Real. Boas tardes. O primeiro quería facer 3 breves apuntamentos. O primeiro é que hoxe son o único home premiado aquí e que hoxe neste auditorio hai igualdade de xénero, pero que non pode quedar aquí. Que ten que haber igualdade nos laboratorios, na presidencia do goberno, en absolutamente todos os ámbitos da vida e, por suposto, tamén na casa. O segundo é que non entraba no meu plan, pero vexo que todo o mundo está a dedicar a súa lectura a alguén, e a miña vai para a poesía, que é ese elemento capaz de me salvar e me sacar de cada caída o baleiro. Por último, quero decir que Bicos e carreiras nas escaleiras do Teatro Real non é poesía, senón que, en verdade, é un estudo sobre a variación da presión atmosférica e o seu efecto sobre o tráfico aéreo. Mentimos, perdón. Pero iso, que vou ler o segundo poema que conforma esta obra, titúlase Frontes e fala dese momento no que o amor roga un acto de misericordia e conforma o capítulo 2, Turbulencias. Como falar dese momento de decepción, de auténtica rabia que nos converte en animais e deixa tras os nosos corpos un desastre como provocado por un tornado de sensacións. Que dicir do noso recreo apaixonado e agresivo, provocado polo choque entre as nosas correntes que estoupan a maior das desordes da que nós mesmos foramos testemunhas xamais. Como describir cando a miña borrasca quebra o teu interior no intento de esquecer ou arranxar o que pouco a pouco está a quebrar entre as nosas mans. Porque non sei como relatar todo o que acontece a que ata a tormenta queda sen pinga e a frora dela un momento de paz e amor. Pero que dicir dese amor? Quéresme ou non me queres? Escoitei que sí, pero nunca que non. Escoitei que sí, pero sinto que non. Creo que nunca te quixera tanto como a no intre no que vexo nun picado como ollas un lóstrego que xa non atormenta o noso querer. Non cabe en min máis querer cando vexo como fumas entre os meus brazos e pensas, cos ollos postos na esquina da porta, que cada día somos máis do que menos quixéramos ser. Poucas veces te quero tanto como cando a tempestade deixa paso a calma e vemos, egoístas, cara a un presente que non quere saber de pasados e sufre por esquecer o futuro. Canto amor cando laio sobre o teu peito mollado polas miñas vaguas de prazer. Pero que dicir dese amor?
Terceiro premio de 250 euros e medalla de prata conmemorativa para Candela Martínez Ferro, de 16 anos, que cursa primeiro de bacharelato no IES Lamas da Abade de Santiago, pola súa triloxía Pandemia, Morada Cute, xa non. Bueno, vexo que todas estades dedicando os vosos poemas e as vosas narrativas a persoas moi importantes e eu non me quería quedar atrás. Entón, quero dedicar o meu poema a unha rapaza moi traballadora e, sobre todo, moi capaz de conseguir o que ela quera sempre. Esta rapaza son eu. Quero dedicarme este poema Quero dedicarme este poema xa que son a única que sabe a perfección todo o que tiven que pasar e todo o que tiven que traballar para poder escribilo e para gañar este premio. Pensaba que eu xa estaba feita de mármore. Crín que un muro de cemento que recubría o meu corazón xa se acabara de construir. Pero checaches ti, como de costume, a rompelo todo. Pero pouco a pouco. Ao principio, non fois máis que unha simple greta, que non facía máis que facerme cóxegas. Despois, converteuse nunha ruína, que fai que me ría gargalladas. E que me escorreguen as vaguas polas meixelas, coloradas e adomadas con pencas, de rirte. Que fai que se estenda polo meu corpo, ata baixo, como unha pandemia. Grazas por ser a miña pandemia. Segundo premio de 400 euros e medalla de prata conmemorativa para Paula Tubío Calvo, de 17 anos, alumna de segundo bacharelato do IES Félix Muriel de Rianxo, polo seu traballo Historias Inéditas. Ola, o poema que vou ler titúlase O momento no que empezou a correr o tempo. Abre portas e fiestras, atoparás infinidade de posibilidades, mas non quero, porque atopei nunha soa persoa todas esas posibilidades á vez, o frenesí do Big Bang a cada segundo. Agora, a microdose de euforia dunha estrela fugaz saben a pouco. Se miro ao ceo, vexo en cada estrela aquela antiga conexión que fomos. Na conxunción de Marte e Xúpiter, parece que volvemos a ser nós. Maria a falsa ilusión. Son unha lembranza estancada. Teño infinidade de posibilidades, repartidas por un xigante cosmos, e supónse que debo atopar en cada persoa un anaquiño de todo o que vivín contigo. Primeiro premio, dotado con 600 euros e medalla de prata conmemorativa do certame a Iria Pérez Álvarez, de 17 anos, que cursa segundo bacharelato no IES Plurilingüe de Ames, pola súa obra Triloxía utópica cuarentenaica. Ben, antes de nada, gustaríame dedicar este premio, sobre todo a miña profe de Lingua e Literatura Galega, a Concha Leal, coa que tiven a sorte de contar hoxe a súa presenza aquí. Tamén aos meus amigos por animarme a presentarme a todo este certame que de tanto prestixio. E tamén a miña familia, en especial a meu pai, porque os poemas que el me colga na nevera pois tamén inspiran algo do que hoxe se presenta aquí.
Dentro de Triloxía Utópica Cuarentenaica vou ler o terceiro poema que se chama Utopía Reconstructiva. Sigo mantendo vivo o recordo, deambulando a deriva na miña tétrica memoria, paseando polas rúas onde fomos e polas que puderamos ter sido, encenándome a min mesma todos os recunchos onde pararíamos a rir dos erros máis ridículos, a bicarnos a ollada como a primeira vez que nos cabalgamos. Acode a viúva o camposanto de cando en vez, a regar as vaguas que agocha baixo a túa terra, a deixar os seus pétalos que rocen con orgullo a xélida lápida. Senta no céspede a compoñer a sátira dun amor mortífero, que aínda se agacha a garimar entre murmurios e saloucos. Agarda nun banco a que agora sexa o vento que enxogue coa súa saia, para ver quen dos dous foxe da vida máis rápido. Sigo mantendo vivo o recordo porque ás veces veño a acariciarnos, a escoitar detrás da porta como a miña gorxa e o meu peito choraban espidos na area da praia, a tocarlle o pelo a nena que escribía na almofada un breve parágrafo de desolación, a lembrarme que o amor da miña vida vivía engaiolado nunha sala chea de espellos. Ven a viúva envolta nun veo de satén azul e coloca sobre a litografía dun xaneiro conxelado un ramo de lirios brancos. Vela pola súa humildade e desinteresada maneira de querer, por preservar o morno alento que aínda escapa con esperanza do porvir. Séntense os pasos da carraxe escapando as presas dun alma que consegue escribir en futuro. Marcha entre recordos de tempos mellores, batendo contra unha soidade que amedentra o corpo. Corre fora do lugar cos zapatos cheos de lama e detense a mirar atrás. Observa a cruz que coroa a tumba dun verán que se escorrea. Sorrí levemente e chora, en ruidoso silencio, por un finalizado amor que aínda doe como se non estivese morto. Rubén Prol Mariño, concelleiro de Educación, Mocidade e Políticas Lingüísticas, será o encargado de pechar este acto. Señor concelleiro, ten vostede a palabra. Ben, en primeiro lugar, moitas grazas ao Colexio de Teiro por organizar este acto, pola invitación ao Concello de Santiago. A verdade é que Ramón fixo un excelente discurso de inauguración do acto, no que case fixeches mención a todas as efemérides, incluso do día, aparte dos propios actos Minerva, que teñen un significado moi especial, tanto para Galicia como para Santiago, polo seu significado. E, ademais, no tempo no que comezou, e tamén en relación a outra efeméride que sinalabas, que é o Día da República, non? O feito de que empezasen eses premios literarios en galego naquel tempo da dictadura foi case un contralapso a aquel período que comezou unha recuperación literaria de Galicia. Hai unha contribución moi especial dos premios Minerva, o que hoxe podemos observar as letras galegas e a que hoxe teñamos estes premiados aquí que compoñen unhas obras tanto en narrativa como en poesía de excelente calidade. Douvos as grazas a todos vos por ler esas vosas obras e por compartilas aquí no auditorio con todos nós. Felicitarvos tamén en nome da Corporación Municipal e nada máis. Moitas grazas a todos. Os nosos parabéns para os premiados e moitas grazas a todos por acompañarnos neste acto. Vémonos no próximo ano, na edición número 50.